Boa tarde, jazafellos e jazafellas. Hoxe vou vos ler un par de textos deste 2024 dunha parte que se chama, se titúlase Cámara Escura e que comeza cunha cita de Mark Fisher que di: o capital instalárase como un parásito nas relacións humanas. Do desexo. Da prefiguración da man sobre o rostro e o sorriso que induce, sabemos porque houbo máis mans e máis rostros, reais e previos á idea de man e de rostro e de sorriso antes que soño e virtualidade e a propia prefiguración. E antes da man, e se a viaxe desta sobre o rostro se frustra, non é a dor senón a idea, o símbolo sobre o que o desexo descansa, e que é o desexo, alén dunha imaxe prefigurada complexa como un soño, a trama dun tecido que non se manifesta, que fica sempre como patrimonio inmaterial, a linguaxe que trenza os símbolos sobre os que o desexo se alicerza. E que é o desexo senón unha impostura, a espuria guía que constrinxe o inmediato, unha forma de poder, de pulsión, sentido e dirección, alivio irreal e sen contacto. Luz polarizada e o aroma das flores. Non é o rostro o que busca a man, nada alén da imaxe inducida da faciana, da resposta ante a idea do contacto. Non é a caricia senón a resposta capitalizada do xesto, a flor como produto de dobre significación, mediador capitalizado para a relación social, condición sine qua non, fórmula universal, código, vestimenta que cobre a emoción, que a condimenta, impulsándoa. O desexo é a luz polarizada, a flor o produto do capital previo á caricia, que contén en si mesma o fluxo daquel, o motivo último polo que o desexo é sentido e dirección. Moitas gracias.